Este Jaime que mellor, que non hai problema. Si trae a cámara, pois sube yo ao Facebook e fai os negocios que eu deixo. No. Ou se non vai que malí por uns palés, porque pasa. Pois entonces non protege. Dixera só un tripo aquí plantar a campaña. Ben parlo, Aí do claro. Pagalos, maestrado todo. Pagalos, maestrado e
é así. Outra vez lle toca o parvo pasar así. Polo que estou vendo nesta casa, os machos non valen para nada, eh? Que insultar, señor cura, que vos vostede lle falei que ten o respeto. Eu non te quería insultar, eh? Eu o que digo é que desde que estás jalando nas galinhas, non máis que hai 5 ovos. Eses 5 ovos, cómonos de 5 mulleres. E ti pasas sempre sin eles. Teste que recoñer un pouco que che faz un ovo a semana, home. Hai que ter máis collóns. Ai, señor cura. Que? Deixe de dar tantos consellos ao meu home. A ver se vai para entonar de golpe. Non vale de nada gastar saliva, señor cura. Porque desde
Miña muller non é un muñeiro a cara. Claro. Non insiste, Rosiña, que non sei nada. Tu nai moito fala de mí porque só te tiven a ti. Pero que eu sepa, tamén só me empeñou unha vez. Ai, o señora Pepa. E aquí a súa filla será a filla do seu home. Pois ora que eu penso, xa non me acordo, porque xa hai tanto tempo. Venga, boa. Bueno, señor cura, Sí. como vexo que aquí miña nai anda moi mal da memoria, chegou o momento de botar un secreto que teño guardado aquí dentro desde hai moito tempo. Pois xa estás tardando contado. O pai que me criou, Sí. díxome antes de morrer, que ele estaba cansado de sufrir en silencio das almorranas que sufría. E tamén sufreu en silencio o peso da cornamenta que levaba en riba. Porque sei que en realidad que non era a súa filla. Non. Non, porque eu, en verdad, de que eu son filla, ou de quen era filla, Sí. era do difuntiño de seu pai. Eres filla do meu pai. Sí, sí. O sea que eu son teu tío. Non. Irmão. Meu sobrinho. No, seremos medios irmãos. Cuñado. Medios irmãos. Ese. E señor cura, xa aviso, moito olliño de agora de aquí en diante, e que non me vai a confesar a ver as penitencias que me pon, porque de algo valerá que seamos da familia, non lle parece? Bueno, tranquila, aquí a familia sí, pero cuidado. Pero, señor Pepa, usted foi ao perdido. Tampouco lle botar culpa a miña nai, ai, o seu pai, bueno, noso pai tamén puxo a súa parte, que eu. Puro que se deixou rodar por aí. Pero eu, polo que estou vendo, aquí as únicas que se libran de pecado son as vosas dúas rapaciñas. Que non creo usted. Últimamente vexo que miña muller dormía. Pero que di? Estás dicindo que están peñados? Eu non sumo nada, o que teño que ser será. As miñas fillas sempre foron moi decentes. Que os quere que non tiren a raza. Bueno, e logo esta casa cando se come. Tranquilo, señor cura, tranquilo, cando veñen a visita. Ai, bueno, date ben. As nosas nenas moito lle gusta estar alá no cuarto da madriña. Porque aquí miña nai enche as monadas e despois dalle unha copa de fresquina por encima. E xa non é a primeira vez que se periquitan as tres. Ai, gusta lle dar yo. Gusta, gusta. A ver, Elvidiña, vais a ver que tal que o señor cura. Ai, por días, veciñas, que se pintan de darlle a feriactina, non? Ai, pois, dan máis gordiñas, A ver, miña nai, xa van para as 2 da tarde e cando imos comer, porque se nos retorce as tripas que fame. Tranquila, muller, tranquila, que logo van chegar o que teñen todos esperando. Tranquiliña. Bueno, nenas, acercamos aquí. E vamos a posar, será. Hola, buenos días. Quen sois? Boa, xa. É Eu venho a tocar-lhe a Elvirinha. que é que te vai tocar? Vergüenza. Non penso mal, eu venho a tocar-lhe uma piada por exterioridade. Ah, sí, así pasa. É que, tamén iba a esperar para mi tía. Non, eu son máis de grande ao chulo. Ao chulo. Sí, vergüenza. Non penso mal, mulher, é que quería dicir é que son churreiro. Bueno, pues eso así pasa, tómelo. A ver, chegaron de visita. É logo este de visitas que estaba esperando. É logo que tanto están costos votos. Ai, mulher, hai que te explicar todo o casamento das miñas netas. Ai, sí, pero si son moi novas. E ti que eres moito máis bella, tamén eres moito máis parda. Ou ti pensas que os bombos das nenas están así solamente das ramonadas que da tua abuela? A mí xa non parecía. Pero esta casa está cheo de puntadas. A pouco son más, Ainda que son novas, claro, todo para que quedan máis cousas. Pero, aquí hai que empezar a aclarar todo, Se non aclarades todo, empezan con casarnos a todas, vai tardar isto. Todo, desde o principio hasta o final. Aquí non se come mentre non se aclare todo. Ei, eso te lo tengo que decir eu. Se saltou a voz de mando. A ver, Elvirinha, este de aquí é o teu voz. Estás segura de que só ven che tu con cajai? A ver, rapaz, chega.
hai porcos. Porcos. Entonces teredes unha granja. No, temos dous. Eche bien. Ai, Alvidinho. Veremos se con suerte chupos un lixón todo bien en vez de tanto. Pero eso é unha miseria, yo. A rapaza lle toca na gaita e super de vez en cando un son de touquiño. E estará con a vida. Sí. Pois a min xa sempre me dicen as súa casa se dedican a produción de queixos. Ah, e logo cantas cabras. Pues paga. Bueno, a mí me cremos 3 cabros só que entrou. É con tres cabras da miña. Cantos peixes, As cuentas salen como moito pode acabar. É do Castrón por aí de cuartos de que, casa? Ai, Alfiriña, veremos onde mollas os churros e todo o leite vai pos queixos. Pero eso é unha miseria, 3 cabriños. Ai, Dios. Teña leite para beber. Boa. Pues vai a estudiar. Miña nai, que pasou, muller? Usted é que outro tubo moi boa ayuda. Porque, vense de as napas que estos morros non teñen para culo. Ai, muller, e logo, ti pensas que estiveron moitos patacóns que non pensar que as niñas vendentes con algodón? Bueno, neso tamén lle dou a razón, esa é a verdade. Miña nai, Un momento, Eu non penso casar a nadie con semejante matrimonio. Primeiro terán que darlle un discurso. Pero vos os dous, Xa máis malo e máis máis. vos estades dispostos a casar con estas dúas e cargar con ben aí a función a estudiar. Sabe o de que? De Bandilla Pazo. A madriña Paz. Eu teño alcance, padre. E vos, nenas, podes casar con estes dous. Vive a vida, que importa e todo nada. Madriña, sei que sos separa, cai vos. eu xa decía, non te quedes caso. Bueno, pues logo teño que dar a miña bendición e na mãe. Ai, Bueno, ben, comemos xa, porque isto xa entra. Podes sentar. Agora sí, vamos todos para o comedor e comer un cano que. Bueno, pois xa eran horas. Bueno, a miña era comer sardiñas que o pote está medio vacío. Bueno, pois vamos a andar logo. Acabouse que traballiño, menos mal, non? Deixámoslo ir alá, senón... Ahora xa empezaba a facer fresquiño para Carajo, aquí se ao... vai un frío tallón. Pero bueno, pouquinho a pouco. É verdade. Bueno, pois agora vamos ver se teño lume, polo menos. Bueno, vamos alá, vamos recoller